Sorpresa absoluta na Praza de Lugo, ali na Coruña, porque atención ao que pasou. Este xoves, onte mesmo, chega por ali un home e atención. Diríxese a 4 postos dese mercado e dille ás peixeiras: quero mercar todo, absolutamente todo o peixe que tedes aquí. Gastou máis de 5.000 euros. Non deixou nin o primeiro. Claro, as praceiras alucinaron, as dos 4 postos. Unha delas é Chus, dixo que leva 27 anos co seu posto e, claro, nunca tal lle pasara. E a pregunta é, quen é este cliente misterioso? Sobre todo, por que gasta 5.000 euros en peixe? Pois este home chamase Xosé Lois e a verdade é que as praceiras pois xa o coñecían de andar por ali, pero nunca fixo tal cousa, que mercou todo o peixe que viu por diante. A verdade, deixou as praceiras sen peixe. Para que? Para doalo á cociña económica. E con que propósito fixo isto? Pois Xosé Lois contanos que el, pois noutro momento da súa vida, pois que non tivo, bueno, moi boa fortuna económicamente, non vivía moi ben, pero agora que sí que está máis holgado, pois el quere comprar todo este peixe para doarlle aos máis necesitados. Canto queres por todo isto? Esta foi a frase que lle preguntou onte un cliente a Chus, esta peixeira do mercado de abastos da Praza de Lugo da Coruña. E claro, ela tivo que baleirar absolutamente todo xa ás 9 da mañá. Pero, por que o fixo este cliente isto? Pois, imos descubrilo. Eu levo aquí 27 anos, é a primeira vez que me pasa. É unha vez na vida. Era a primeira hora, e me di... Buenos días, buenos días. E digo, que vas a querer hoxe? E me di el, canto queres por todo isto? Trae o TPV, vaime limpando todo, que vai todo para... E eu lle dixen, estás de coña. Xume no, Chus, no. E efectivamente, e lle vendín, pero todo, Lle tiquei todo 950 euros do meu posto solo. E despois agarrou e dixo, bueno, marcho, que vou comprar 2 postos máis. Xosé Lois é un cliente habitual, non? Pero normalmente, que tipo de compra adoita facer? No, a min, cando ven ao mercado, me compra. Me leva sempre zamburiñas, e ao mellor unhas meiguiñas. Bueno, estou no medio de 4 das afortunadas, porque aquí cantas fostes entón? 5 afortunadas? Pues sí, la verdad que sí. Ángela, ti estabas dicindo, o meu baleirouno completamente. Entero. A que hora da mañá? Pues serían las 9. Llevamos muchos años aquí en el mercado y esto es la primera vez que sucede. Esto es como la lotería, igual. El gordo. Chegou aquí e dixo, quero todo que tedes aquí na patela, así que ide preparando. E quedamos así un tanto, a ver, é un cliente que ven a menudo, pero bueno, tampouco esperábamos semejante cousa. E quedamos un pouco así sorpresa, é unha persona moi solidaria. Chegamos ata a cociña económica da Coruña que lle dá de comer a 1.500 persoas sen recursos cada día. E como recibiron eles esta doazón de Xosé Lois? Pois de maravilla. Nos chamou a primeira hora dicíndonos que comprara tres postos do mercado da Praza de Lugo. Que ides facer con toda esta comida? Bueno, a maioría é pescado, estámoslo conxelando e os outros produtos vamos a adaptar estes días para facer con desde arroces hasta, bueno, outro tipo de menús. Que ben veñen eses máis de 3.000 euros en peixe, non? Bueno, pois hai que dicir que atopamos a Xosé Lois, este cliente solidario que non foi nada doado atopalo, pero sabedes onde está? Pois comendo aquí en Cociña Económica. A ver, Xosé Lois, queremos saber por que fixeches esta doazón pois tan maravillosa. A ver, a verdade é que eu cando fun pequeno, que nacín en Porto, Cabanas, Puentedeume, a miña familia era pobre e a mí me hubiera gustado, sendo neno, encontrarme cunha xente que estou facendo eu. Estou pagando algo que non recibín, pero que me gustaría haber recibido.